Ben, boa tarde a todas e a todos. Grazas pola vosa asistencia. Grazas a Carlos Bernárdez e a Editorial Gaio Vento por invitarme a presentar este libro, que, como os outros libros de Carlos Bernárdez, non?, un estudoso de longa traxectoria, dos cales algúns deles pois fixen a reseña para o Faro de Vigo. Tiven ese pracer, ese duplo pracer, porque por un lado lía os libros e por outro lado tiña que reflexionar acerca do que os libros propuñan, non? E ambas dúas actividades eran realmente pracerosas para min, non? É un pracer ler a Carlos Bernárdez pola enorme, amena rigorosidade coa que manexa pois os datos, coa óptica coas que contemplan as creacións artísticas, e porque, a diferenza de outros críticos ou, en fin, que practican unha certa historiografía das artes plásticas en Galiza, e logo podemos falar disto un pouco ao final, non os vou nomear, obviamente, porque algúns deles pois mesmo negan a existencia, non, case, dunha pintura galega, non? Ou que unha pintura que teña unhas artes plásticas que teñan unha raíz galega, non? Falando de un falso universalismo, non? O cosmopolitismo, pero creo que este é un tema de debate que despois podemos ao final tocar, pero que xa se insinúa no propio título que vedes aquí, non? Identidade e universalidade, porque son os dous ingredientes fundamentais cos que el elabora un discurso que emana das obras que contempla, que emana do o tempo en que cada unha destas obras se insire, e esas dúas perspectivas creo que son fundamentais para que observemos ou poidamos observar a coherencia da súa análise. E eu creo que para min é importantísimo isto. máis que importante, porque estamos nun tempo en que se nos negan tantos sinais de identidade, e creo que as artes plásticas forman de modo natural, non de un modo artificioso, non de un modo forzado, pois partes do noso ser como nación. E entón, pois eu creo que iso non contemplalo así é unha forma de mutilar o noso corpo social, non? E entón creo que Carlos nese aspecto faino, esa óptica coa que el examina cada unha das obras que integran, pois isto que chamamos pintura do noso país, creo que é fundamental, é máis que necesario. E nos tempos que corren, pois aínda moito máis, non? Porque creo que, en fin, estamos asistindo a unha época de claro retroceso non só das liberdades públicas, que é obvio, non? Comentamos aquí xa de un modo anecdótico que algúns dos debuxos de Luis Seoane que facía na súa época, non? En que criticaba máis que acerbamente non só o nazismo, sino no ano 33 que me mostraches aquí, pois a día de hoxe ese debuxo pois correría un grave perigo Luis Seoane de ser acusado ou de ir a prisión, non? Estamos, porque, bueno, vese aí un crucifixo que acaba adquirindo a forma dunha esvástica, e, bueno, pois creo que corren uns tempos de inadmisible retroceso en canto ás liberdades, e isto, pois, enmárcase tamén nese proceso de conculcación destas liberdades, tamén se enmarca, pois, un proceso de borrar, non? De ir non só apagando, sino borrando os sinais de identidade que nos conforman como pobo. Entón, por ese lado o discurso de Carlos, insisto, ten unha coherencia abraiante, unha coherencia contundente, e o que máis me importa do discurso del é o modo en que o elabora, ou sexa, faino desde a sensibilidade. E isto tamén é unha cousa que agradezo moitísimo, non é só, como moitas veces tamén existe ese discurso de, bueno, porque claro, como son pintores galegos xa falamos ben deles, aínda que sexan pésimos pintores. Non se trata diso, non? Carlos Bernárdez o que fai en todas as súas obras, desde o principio, é contextualizar pois as producións artísticas e ademais mollándose tamén estéticamente, cando unha peza ou un pintor lle parece pois que ten unha calidade maior que outro, pois non aforra cualificativos e di, pois sí, este creo que é o mellor retratista. deste período, por tanto é valorativo, non é só expositivo, porque expositivos agora pois, podemos entrar en internet e ver aí a produción de cada un destes autores. O importante é enmarcalos, pero non só enmarcalos no contexto galego, non só enmarcalos no contexto hispánico, sino que o que fai el é enmarcalos no contexto europeo e, por tanto, universal, non? Que obviamente que é onde está o noso pobo. O noso pobo non é unha illa que está flotando por aí, non? Nin tampouco é un apéndice da pintura española, non? As obras plásticas galegas posúen, pois, un determinado cariz que Carlos eficazmente, continuamente examina, analiza de modo rigoroso, pero tamén ameno. E esa última calidade tamén quero comentala, porque ler os seus libros, a mí desde logo collo, teño que acabalos, non? Porque bum, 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 lévame, en fin, ademais concita a lectura dos libros del, concítame reflexións varias, en fin, é un fervedoiro de ideas que xorden cando leo os seus libros. E, por tanto, pois, animo aquí aos asistentes, obviamente, pois, a que lean este libro porque, repito, ilustra, vigoriza, en fin, creo que é unha obra moi importante como todas as súas anteriores, desde o bestiario da medieval, pois pasando por Idilio e Diáspora, todas estas obras del son para min magníficas. E creo que Galiza tamén, pois, en fin, debería darlle certo recoñecemento a esta dilatada xa carreira de Carlos como investigador plástico, non? Alén da súa faceta como crítico literario, que tamén exerceu con edición sobre Manuel Antonio, non? Que tamén é importante. Algo que tamén observo neste libro, porque hai momentos en que emparenta e entronca as producións pictóricas co quefacer literario da época, e isto tamén me parece fantástico. As artes non tampouco son independentes unhas de outras, senón que están en íntima relación, en íntima comunión e ás veces en íntima contaminación unhas de outras, non? E isto, pois, cando el fala de Manuel Antonio e relaciona en fin, coa xeración dos novos, dos pintores, pois creo que logo podes falarnos disto, creo que é máis que interesante e máis que importante. E ben, e unha vez dito todo isto, creo que xa lle corresponde falar a el, e eu faríalle xa, pois, este libro está dividido en seis partes, non? E a primeira parte, que é moi extensa, fala do retrato, pois, que consideras ti aquí que nos podes comentar agora en público sobre o retrato na historia da nosa pintura? Ben, a ver, antes, previamente, antes de responder á cuestión do retrato, primeiro agradecerche as túas palabras e bueno, moi xenerosas e amicais, é dicir, de vellos amigos neste mundo cultural no que estamos. Por eso non o desde hai moito tempo e que tamén está ten moito que ver con estas palabras, evidentemente. Logo tamén, obviamente, quería estender o agradecemento aos editores, a Olaia Bento, que como comentou Pepe Carreiro, é a segunda ocasión en que podo felizmente publicar coa editorial. A ela agradecer ademais o seu traballo en particular e tamén o deseño, fermosísimo deseño da capa do libro a partir dun cadro excelente, moi interesante de Arturo Souto, pero bueno, o deseño de Pepe, que tamén fixera tamén o deseño do libro de Idilio e Diáspora, do libro de, perdón, do libro de Luis Seoane, un pintor que sabía que facía. Tamén ao Ateneo Atlántico, non? Por querer, polo interese que se amosaron os meus amigos do Ateneo e compañeros tamén neste ilusionante proxecto que temos na cidade, non? De dinamización social, cultural, non? Que tivesen interés en que este acto estivese encadrado dentro da programación do Ateneo e lóxicamente a Andel tamén desde o primeiro momento polo interese que puxo en que se presentase este libro aquí antes de que mesmo que físicamente existise e que polo tanto tamén é unha bella amizade e unha bella colaboración que me satisface, bueno, lembrar, non? E agradecer a todos os presentes, moitos amigos que estean compartindo, pois, a presentación o lanzamento dun libro que sempre é un momento. de certo agradable e gozoso, non? E xa entrando na dinámica que comentabas ti respecto do contido e de responder ou dialogar sobre el, o primeiro texto efectivamente é o máis extenso, é un texto sobre o retrato. A verdade é que o conxunto de traballos que están aquí proceden en algúns casos de proxectos expositivos que puiden realizar, en algún tamén de algún tipo de convite de carácter académico, fundamentalmente. Pero quixen ordenalos para facer unha lectura da arte galega desde a perspectiva dos xéneros, da arte galega histórica, da pintura, nomeadamente, da pintura galega da primeira mitad do século XX, fundamentalmente, é dicir, que corresponde a un momento que no contexto xeral, global, é o momento das vanguardias históricas, e que no noso caso estaba sempre estudadas desde, mesmo por min mesmo, desde perspectivas que analizaban o desenvolvemento da nosa pintura desde aspectos que teñan que ver coa identidade, que están aí, e aspectos que teñan que ver coa reformulación de plástica modernizadora, digamos, desde a perspectiva do momento histórico. Pero pareceume interesante achegarme a esa arte desde a perspectiva dos xéneros e no caso do retrato en particular, porque desde hai nas últimas décadas, nos estudios artísticos da vanguarda histórica, houbo unha mudanza, digamos, na maneira de analizalas. Nun momento había unha percepción moi claramente formalista dos procesos históricos da arte, que se pode ver nos manuais históricos, entre eles os que algúns estudamos. No? A historia da arte do século XX estudeina desde esa perspectiva, é dicir, esos manuais que estaban elaborados a partir dos esquemas creados polo MoMA de Nova York nos anos 40 e polo Pompidou pouco despois, no? Nos 70, a 60, 70. Ese tipo de esquemas que deixaban fora o que non encaixaba con esa liña supostamente da modernidade, no? Entón, a partir dos anos 80 comeza a haber estudos que, analizando determinados aspectos da arte do século XX, da pintura en particular, focalizaron a atención en aspectos como o xénero para ver como, desde a perspectiva do que eran os xéneros tradicionais, se renovaba a concepción estética, visual e tamén temática, e mesmo eso atinxía aspectos que tiñan que ver coa, digamos, coa maneira de entender a realidade do seu momento, tamén cultural e mesmo con connotacións políticas. Entón, achegueime ao xénero desde esa perspectiva, é dicir, con esa vontade ao xénero retrato, por exemplo, con esa vontade, é dicir, de observar como o retrato galego de final do século XIX tiña unhas determinadas pautas que tiñan que ver con o momento, coincidentes con aspectos da pintura europea do momento, sobre todo na maneira de concebir que era unha tradición da representación da figura humana que procedía do mundo renacentista, e como se ia modificando iso, e observar que polo menos ata a pintura galega dos anos 20, 30, 40, e mesmo na guerra, despois da guerra, no exilio en América, fundamentalmente, pero tamén aquí, había unha renovación intensa, non? E que tiña moito que ver co que estaba pasando noutros lugares do mundo. É dicir, que ao final, algúns, esa, por exemplo, esa submisión, digamos, esa ensumir, por exemplo, a figura, a representación humana, de cara a unha expresión brutal que leva, por exemplo, ao expresionismo abstracto, estaba presente tamén desde a perspectiva da visión da figura. É dicir, o que ao final que había algo que une, non, o que se está facendo nun lugar ou noutro do mundo, e até, é dicir, podías encontrar ligazóns ata co que estaba pasando, é dicir, nos anos 20 na nova obxectividade alemá, co que estaba pasando aquí, ou nos anos 30 con unha figuración tensa en Europa e estaba pasando aquí de outra maneira, e ata nos anos 50 ou 40 o que estaba a figuración baconiana ou de carácter máis intensamente expresivo tamén se pode notar en artistas galegos. É dicir, que había que podíamos ler a pintura en concreto o xénero retrato desde a modernidade perfectamente, achegándonos a esa tenza da modernidade. Que é a que nos corresponde a nós, pero que ao mesmo tempo esa tiña, como ti comentabas, aspectos que tiñan que ver con unha identidade propia que non se quere excluir en ningún momento por parte dos artistas, porque están a maioría deles ligados a ese proceso de cultural que une as artes. Ti comentabas o tema de Manuel Antonio, non? A literatura, a pintura, é dicir, é moi difícil entender a Maside senón desligado, por exemplo, do contexto cultural literario do seu momento en Galicia, porque está unido a él, é dicir, e a visión plástica e mesmo a concepción que el ten teórica con que estaba pasando no resto das artes e tamén na literatura tamén, no momento. máis ou menos esa é un pouco a idea. Sí, continuamos. Sí, Continuamos co libro e despois o libro céntrase sobre Carlos Maside, non? E ademais a frase que debuxar do lado do home, creo que toda unha declaración de intencións, non? Creo que podías dicirnos sí, algo ao respecto. Debuxar do lado do home, o título que dese capítulo é suxerido por unha frase do propio Carlos Maside, que a mí me pareceu iluminadora. Hai un pequeno libro de Maside, eu creo que é a primeira monografía de Maside publicada pouco despois da morte del, na que Carlos Maside está paseando co crítico Fernando Mon pola Alameda de Santiago, e entón Fernando Mon pregúntalle a Maside: "Como pintas, Carlos?" E Carlos dille: "Eu pinto do lado do home". Que me parece unha definición extraordinaria de un... A mí suxeriume eso non só o conxunto da pintura del, sino tamén todo un período histórico da posición do artista fronte á realidade nos anos de entreguerras, que é onde centrei o traballo para ver o debuxo social del, o debuxo que fai en la Nueva España, nun momento moi parecido ao noso, moi tenso, con censuras, con violencia verbal e que é o momento anterior á proclamación da Segunda República, e no que el debuxa ten un conxunto extraordinario de obras, algunhas moi coñecidas, outras non tanto, que nas que aparecen gravados de carácter social de unha intensa forza, que o levaron, por certo, ao propio Carlos Maside á prisión, é dicir, este tipo de obra, esta de aquí da esquerda, ¿no? Ou este tipo de obra de Ha pasado el orden, que é do ano 30, 31, un pouco antes, meses antes de proclamación da Primeira República, da Segunda República, perdón. Aí están ese tipo de obra que representa unha obra de carácter social intensamente comprometida, pero ao mesmo tempo desde unha renovación formal tamén moi evidente, non? Entón, o título de Debuxar do lado do home aludía a esa idea, non? Porque aí novamente o contexto artístico galego está en sintonía co que está pasando en Europa a final dos anos 20 e a principio dos 30. Que é o que está pasando? Que hai unha polarización política moi coñecida co ascenso do fascismo, o nazismo, e Mussolini, etc., e o contexto tenso que está no propio Estado español do momento, e nesa altura na arte maniféstase claramente esa tensión. É dicir, algún crítico, recordo unha crítica francesa que falaba desta, que fixo unha gran exposición en París sobre ese período, que falaba de que era un momento de extremadamente tenso, non? E que era unha época dun arte que reflectía esa tensión no seu conxunto, é dicir, que era o período, era a característica do período, tamén estética, non? E obviamente eso está moi claro, moi evidente cando un ve, por exemplo, a obra a pintura alemá de figurativa dese momento, a pintura de Otto Dix ou de Grosz ou de todo do momento da chamada nova objetividade, dunha parte da nova objetividade, e que no caso galego tamén se pode ver con claridade en Maside, e non só en Maside, porque se un ve ata nos retratos dese período pode observarse ese tipo de tensión. Eu penso, por exemplo, un precioso retrato espectacular de Camilo Díaz, que foi como é coñecido, asasinado en 1936, non? Un autorretrato del de 1919 que. Si non nos din que é de Camilo Díaz, este autorretrato, podría estar reproducido en branco e negro no libro. Un podía pensar en Otto Dix perfectamente, é dicir, este tipo de representación, cando un recorda, pois, as representacións dos retratos alemáns dese momento, algúns moi coñecidos, o de Bertolt Brecht ou outros, non? É dicir, de repente se encontra que en 1919 en Galicia estábase pintando así. É dicir, que polo tanto, a referencia social, non, no caso de Maside, ía nesa liña, non? De ver que a nosa arte tamén está en sintonía con ese proceso desde a perspectiva da tensión do social, non? Que é outro aspecto importante e que se nota moito nas revistas, nas colaboracións. Aquí en Vigo, por exemplo, Carlos Maside realiza tamén Luis Xoane, toda unha serie de obra gráfica case diaria, prácticamente, non? E na prensa de Madrid tamén, porque na prensa de Madrid colaboran habitualmente os pintores galegos. Maside colabora en El Sol, por exemplo, o xornal de Ortega y Gasset. Castelao tamén, como é coñecido, pero tamén está, por exemplo, Luis Xoane nos 30 xa, non? Cando xa comeza a súa actividade, que é algo máis novo que a eles, comeza a súa actividade plena, que fai eses debuxos aos que facías ti alusión, que hoxe serían claramente delictivos, tal como estamos. É dicir, ese tipo de obra que se enmarca dentro desa tensión, dese momento, e que había tensión, é dicir, porque tamén había represión. Ollo, por exemplo, la publicación na que Carlos Maside, perdón, na que Luis Xoane publica eses debuxos foi perseguida no Bienio Negro. Foi perseguida e foron detidos algúns dos directores. Luis Manteiga, que era amigo del, Suárez Picallo, foron detidos por publicar eses semanarios, que se chamaba Ser, e outro que se chamaba Claridad, que eran publicados en Santiago nesa época, e que son moi difíciles de encontrar porque ata mesmo nas hemerotecas hoxe en día, falamos da memoria, non? Costa traballo encontrar todos os números e é complicado. Eu non puiden ver todos, absolutamente todos, de hemeroteca, porque vemos que hai moita memoria que está borrada e ás veces é mesmo difícil acceder a todas eses debuxos que obviamente non se conservan máis que reproducidos en esas publicacións, non? Pero bueno, esa parte que é outro aspecto que me interesaba tocar, que é ese aspecto que tamén conecta co europeo, non? Como comentábamos, e conecta tamén obviamente co literario, non? Porque o que decías ti é verdade, é dicir, hai unha relación moi importante entre o ámbito literario, a cultura escrita, a cultura de lingua galega en concreto, ademais, e a que é o traballo dos artistas plásticos, que estaban nunha sintonía absoluta. Tan é así que Luis Seoane, pois, tamén despois no exilio, escritor. Pois, escritor, non? No. O sexa, que conviven nelas dúas facetas artísticas. Ben, o terceiro capítulo falas, pois, en concreto, analizas, pois, o cadro Farándula, do cal se extrae este, porque é un fragmento deste cadro de Arturo Souto, e empregas o termo melancolía, non falando ambigüidade e melancolía. Contanos un pouco acerca do título. Ben, ten que ver a obra de Arturo Souto neses anos, nos anos finais dos 20 e principios dos 30, tamén conecta con certa sensibilidade europea, non só desde esa perspectiva da melancolía que falei, pero en concreto ese aspecto interesábame resaltalo porque complementa a outros da realidade. Arturo Souto é un artista, un pintor extraordinario, creo que non valorado suficientemente no noso presente, nin obviamente no ámbito noso, nin fora de aquí moito menos, non? É dicir, infelizmente. Aínda que é un dos poucos que sí está presente ou estivo presente en proxectos internacionais sobre o período histórico dos realismos de entreguerras, porque, por exemplo, esta obra estivo nunha grande exposición sobre o realismo máxico, precisamente coas obras de Picasso, as obras de Gros, de Dix, do movimento italiano de Novecento, é dicir, nun contexto de revisión da arte europea do momento, desde a perspectiva de esa grande obra que pertence a unha colección privada, e que se puido ver hai un par de anos en Vigo. Ese tipo de obra sí, e aparece, aínda que debería aparecer moito máis, desde o meu punto de vista, sí aparece ás veces en proxectos expositivos de carácter internacional. De todos os xeitos, o concepto de melancolía aplicado a ese período aparece nos textos da época, en textos do que se chama no contexto da época o retorno á orde, non? Na arte europea dos anos final, despois da Primeira Guerra Mundial. É dicir, cando Picasso regresa á figuración ou cando prácticamente todo o momento vanguardista, digamos que volve un pouco á retagarda, non? Despois da evolución formal extrema do primeiro período da vanguarda, non? Nese contexto aparece nos textos nunha revista moi influente italiana da época que se chama Novecento, que deu lugar a un movimento no que está Mario Sironi, tamén de Chirico e outros pintores do momento, e logo foi recuperado para a modernidade, porque todo isto quedaba nun segundo plano respecto da liña, digamos, da modernidade, que era o esquema que se nos vendeu durante décadas, era o Gauguin, Van Gogh, Cézanne dá o cubismo, do cubismo pasamos, non, ao orfismo, e orfismo e o cubismo, e aparece Kandinsky a abstracción, e entón todo é unha liña directa que vai dar a un suposto ceo que acaba con Jackson Pollock e hacía. Non, ese esquema que estaba moi ben elaborado polo MoMA, ao servizo de un ideal político tamén, ese esquema deixaba fora todo isto. E de repente, pois claro, onde estaba Otto Dix, onde estaba George Grosz, onde encaixaban? Eran pintores reaccionarios que facían figuras e representaban De Quirico tamén. De Quirico, por exemplo, ou e onde estaba todo eso quedaba un pouco de lado. Entón, ás veces se justificaba, bueno, sí, son militantes, uns son fascistas, outros son comunistas, outros non se sabe moi ben que son e simplemente son retardatarios, non? Obviamente eso se rompe cando se estudia de outra maneira. Hai un gran crítico francés que me interesa moito, aínda que non sempre coincido cos seus puntos de vista, que asina como Jean Clair, que nos anos, a final dos 70, a principios dos 80, fixo unha grande exposición en París, no Pompidou, que se chama os realismos, que rompeu ese esquema e fala dese tema da melancolía e recolle, puxo por primeira vez a vista en conxunto este tipo de obra. Foi realmente unha exposición enormemente influente que cambiou moito a maneira de enfocar a modernidade. Ese efecto, pois desde os anos 80 é perceptible na análise do período, pero no caso galego nunca foi analizado, desde o meu punto de vista, nunca foi explicado suficientemente a importancia que eso tiña na arte galega, non? E nos artistas galegos. Arturo Souto eu creo que presenta moi ben ese esquema, porque Arturo Souto ademais nos anos 30 viviu en Roma, coas bolsas da Academia de España, que estaba Valle Inclán dirixindo, a Academia de España, de Roma, non? E nese período é moi perceptible a influencia dos modelos do Novecento italiano na obra del, pero esta obra é anterior a esa estadía del en Italia. E xa é moi evidente, non, que ese punto ten que ver con esa retorno ao orde picassiano, por exemplo, que ten que ver con o movimento italiano e tamén con outras sensibilidades do que se denomina habitualmente realismo máxico, que eles coñecían moi ben, Arturo Souto tamén, pero tamén Colmeiro e tamén Maside, é dicir, coñecían ben porque estaba moi divulgado no contexto do Estado español pola traducción da revista Occidente dun ensaio de Frank Roth que se chama Realismo Máxico, un ensaio alemán de mediados dos 20, que se publica moi rápido en español, no ano 27, cosa extraña no contexto, e que era un libro que manexaron todos. É dicir, coñecían o libro, o texto e as ilustracións tamén dese texto, e logo as revistas italianas que tamén manexaban e que eran algo que habitualmente os artistas galegos tamén coñecían, tanto aquí como cando viaxaban, é dicir, porque hai tamén a saída, claro, pero é algo que aparece con moita frecuencia mesmo na correspondencia deles, aparece citado,. Aparece todo ese mundo. Por lo tanto, o tema da melancolía sí ten que ver con un estado que ten que ver con un certo desacougo de época freudiano, eh? Ese sentimento de extrañamento, non? Moi da época dos 20, 30, e que é outra manifestación dese desacougo. Se un era claramente o social, outro é ese estado melancólico que é perceptible tamén na arte dese momento e que en boa medida parte de formas como as de Quirico, italianas, que influen moito, por certo, nos alemáns. Había de contacto Italia-Alemaña, non Alemaña-Italia, ese Italia-Alemaña primeiro e logo de aí tamén de Italia aquí, é dicir, pero os focos de influencia italianos aí son moi moi importantes. Urbano Lugrís tamén. Sí, logo eso chega a Lugrís, efectivamente, como dis chega a Lugrís por medio de un foco moi interesante de artistas galegos que son os da revista Alfar da Coruña, no que están dous pintores asasinados polos fascistas, non? Huici e Francisco Miguel. Sobre todo no caso de Francisco Miguel, que influiu moito, creo, en Urbano Lugrís, no primeiro Lugrís, porque os modelos de Francisco Miguel influíron claramente na formación de Lugrís na Coruña, e que eso é o que penso eu. Este do cadro é un autorretrato de Francisco Miguel. Que como é sabido é o pintor do lápiz do carpinteiro, non? É dicir, o da novela de Manuel Rivas, o asasinado na Coruña, xunto con Huici Xastre pintor, tamén asasinado. Vedes que varios dos protagonistas que estamos aquí, que por certo son os máis silenciados, e eso sería algo para reflexionar, no noso presente, porque non hubo grandes exposicións nin de Francisco Miguel, nin de Huici, nin de Camilo Díaz, aínda que hai unha pequena exposición agora na Cidade da Cultura, nunca hubo unha exposición importante de ningún destes asasinados, non? Materia para reflexionar. Di moito, di moito. Di moito. Materia para reflexión, non? Bueno, ese é un pouco ese punto, ese sería outra das facetas que quería resaltar, non? E dedicarlle esa atención a ese cadro porque tiven a ocasión de poder analizalo con detalle, de velo con moita detalle. Está nunha colección privada, aquí en Vigo, por certo, agora, pero nunca estivera en Galicia, estivo sempre, históricamente non estaba en Galicia, e polo tanto paréceme que podía ser suxestivo analizar ese aspecto desde un cadro en concreto, non? Que era o cadro de este, que é unha, eu creo que é unha obra mestra da pintura nosa, non? O cadro de Arturo Souto. Indiscutiblemente. Coincido contigo totalmente. Ben, no cuarto capítulo, pois falas de Manuel Colmeiro. Galicia ten un pintor que é esa frase que vas comentar agora dentro dun momentiño. Contanos. Esa é dun famoso... Na revista Nós, como os que coñecen a revista Nós saben, a presenza da arte contemporánea non é moi abundante. Sabemos que a revista máis importante cultural galega de todo ese período dos anos 20 e 30, non? Un dos non moi numerosos traballos sobre arte contemporánea que aparece na revista Nós é un traballo, é un texto de Carlos Maside que se titula así, Galicia ten un pintor, e que é unha crítica, unha reseña da obra contemporánea de Colmeiro. A min a obra de Colmeiro, que por motivos distintos está agora nos medios de comunicación aquí locais, interésame especialmente nese período, precisamente por manifestar algúns dos aspectos que comentábamos aquí e por outros singulares que teñen que ver cos aspectos identitarios, que é outro aspecto da modernidade, que ás veces non se comenta, que ten que ver que toda a arte contemporánea, a arte da vanguarda, ten unha enorme tendencia de resaltar o primitivo. E o primitivismo noso é o que Colmeiro recolle tamén, que é o esquematismo que procede da arte popular galega, esa arte dos canteiros, que, por exemplo, e do románico, que tamén aparece en Maside, evidentemente, non? E outros pintores, non? E en Souto mesmo, no Souto de temática galega, e ese aspecto de resaltar eses aspectos primitivos que teñen que ver coa tradición nacional, neste caso. É dicir, o románico. O barroco máis popular, non a fachada do Obradoiro, o barroco máis popular e o popular puramente, é dicir, o etnográfico puro, non? Entón eso é moi evidente na obra de Colmeiro, que une eso a unha tamén marcada tendencia social esquerdista militante, moi clara na obra del dos anos 20 e 30. É dicir, ese aspecto que a mí me interesaba resaltar del neste sentido. Logo hai outro que ten que, e nese sentido era algo que resaltaron no seu momento. Hai un texto moi importante desde o meu punto de vista de Luis Seoane, ademais un texto teórico de certa extensión, nunha revista tamén teórica que se chamaba Alento, que era unha revista, digamos, de formación da mocidade galeguista dos anos 30, no que el fala de unha arte da terra, e arte da terra con mayúscula, arte nacional, para el é a obra de Arturo Souto, a de Maside e a de Colmeiro. É dicir, nese sentido, e resaltando estes aspectos identitarios, pero tamén desde a perspectiva que ten que ver coa modernidade, porque eso estaba facéndose tamén en Europa, é dicir, é o que fan os rusos, é coa arte popular, é o que se fai en moitos contextos nacionais en Europa, ata o que se fai nos Estados Unidos, é dicir, tamén nos anos 20 e 30. É dicir, hai un enxalzar eses factores, pero obviamente modernizados desde un primitivismo que serve un pouco para a modernización formal, pero que se pretende. E en canto á visión da arte antiga propia, resaltan sempre os aspectos máis toscos deliberadamente, de aí o da estética de Galicia. É dicir, aínda que, por exemplo, na ilustración gráfica de Nós, e da xeración de Castelao e de Nós, aparecen moitas referencias ao Pórtico da Gloria, a ese mundo, non? O debuxo, por exemplo, de Camilo Díaz estaría nesa liña, non? E o propio de Castelao, a propia deseño da revista Nós, estaría nese lío. Esta nova xeración resalta os aspectos máis toscos deliberadamente. Luis Seoane tamén o di, el di que de estudante pasea por Santiago e que de repente contempla ao tímpano de San Fiz de Solovio, no románico de San Fiz, ao lado da facultade, non? No mercado de Santiago, vamos, e contempla o tímpano de San Fiz e de repente en espiral, non é casual a forma en que a mente vai del, di que en espiral chega aos petróglifos, ao primitivo, chega á esencia prehistórica do país. É dicir, esa lía. Por que San Fiz e non o mestre Mateo? Obviamente, por que San Fiz? Porque San Fiz representa, aínda que non é puramente románico xa, porque ten unhas formas góticas, pero moi, digamos que son formas non de grande arte, diríamos, non son de primeira liña no momento, sino que é unha arte máis tosca, que precisamente por ese sentido é o que lle interesa resaltar. É dicir, e cando e a mente circula e está, digamos que facendo un barrido, é como unha especie de bucle que chega a esencia, ao profundo, non? Que é ao que quere chegar. Nese sentido, tamén é moderno. É dicir, porque os artistas galegos están en plena sintonía con determinados momentos, non con todos, obviamente. Non están en sintonía co surrealismo, pero están en sintonía con outras cousas. Entendido? Non están en sintonía con Malevich, bueno, perdón, con Malevich, algo así, con Mondrian, pero sí con certa arte rusa ou con certa arte, ata se me apuro, con certa arte da modernidade parisina, que lle interesa a popular, que lle interesa a Portugal e que é evidente que está aí para eles. E eso é tamén percibido cando un ve os textos nos que se refiren a eles fora de aquí. Eu recordo unha carta dunha crítica norteamericana que lle envía a Maside despois de ver unha obra del nunha exposición universal en Barcelona no ano 29, e o que lle chama a atención é ese aspecto. É dicir, o que lle interesa, e quere que, de feito, quere que a esa obra, dille se ten máis obras parecidas que o que quere levar a Estados Unidos, quere expola en Estados Unidos, ese tipo de obra. Que lle interesa? O que ten de distinto, o que ten de singular. Era unha obra, eu creo que é unha obra que se refería a unha obra que é propia da Deputación da Coruña, que é unha tenda, eh? Unha tenda con retallos de tecidos, así, chea dun cromatismo moi intenso e con planimetría así un pouco de estampa xaponesa, que é outra influencia, por certo. E entón, ese aspecto é o que lle interesa, por qué? Porque lle dá aspectos de singularidade, pero tamén era percibido como moderno, non era percibido como algo costumista, así anticuado, era percibido como moderno, non como costumista. Esa percepción é unha percepción creada por determinadas visións que ti te referías antes, e tamén son un pouco acomplexadas, un pouco de non saber encaixar o noso contexto. Entón, desde determinados ámbitos españois se ve como algo local, non? E entón lente así, pero non é o que ti pretendes nin o que obviamente desde a nosa perspectiva é así. Eu que defendo que non ten nada que ver con iso, claro. Outra cousa é o que eles pensen o que deixen de pensar, que debemos de intentar modificar desde unha persoa, desde un punto de partida razoado, non? Pero que na medida en que poidamos, claro. Pois eu creo que é unha mestura de ignorancia e autodesprezo, sí, ou se non de outra cousa peor, non? Ben, algo deso hai, sí. Eu creo que é mellor todos eses componentes xuntos. Ben, xa no penúltimo capítulo, esta vez falas da paisaxe, Colmeiro. A paisaxe, pois, poderíamos aquí estar un montón de tempo falando da paisaxe, non? A imago, non? Contanos. Home, a paisaxe, obviamente, é outro dos xéneros por excelencia. Tamén hai, igual que pasaba co retrato, hai unha renovación que ten que ver co desenvolvemento da temática paisaxística na arte europea desde final do XIX, sobre todo no posimpresionismo, e que inflúe nos nosos artistas. É dicir, cando un ve as paisaxes de Colmeiro, que non son moi coñecidas, por certo, porque a maioría delas non foron moi expostas no que é a visión máis habitual de Colmeiro, son posimpresionistas, teñen eses influxos de Van Gogh, ese mundo detrás. E logo a paisaxe ten que ver tamén con outro dos, digamos que dos referentes de construcción que está na literatura tamén, e que está na propia imago, o que decías, non, no imaginario e no constructo cultural das Irmandades da Fala, por exemplo, non? Un dos temas que repiten as Irmandades é sempre o tema da paisaxe, como constructora de identidade, non? E na revista Nosa aparecen constantemente, non? Ese tipo de allusións en Otero é moi evidente, non? Todo ese mundo. E os pintores galegos responden a iso de varias maneiras. Primeiro, nunha primeira xeración, desde unha perspectiva formalmente menos avanzada, é dicir, que serían os artistas que podemos identificar co movimento das Irmandades da Fala, os paisaxistas que falsamente se asocian ao impresionismo, porque non son impresionistas tampouco, exactamente, e tipo, que sei, Bello Piñeiro, Imeldo Corral, todo ese mundo, non? E por outro lado, no movimento renovador, en Maside, por exemplo, e en Colmeiro, son quizáis nos que se ve mellor iso, non? Hai unha aposta decidida que ten que ver co que comentaba antes, con esa renovación que ten que parte deses esquemas de esencialistas, que ten que ver con ese primitivismo, e se aplica á paisaxe tamén, ese tipo de fórmulas. Entón, o traballo meu con a escolla de Colmeiro foi produto de ter a ocasión de poder facer un proxecto expositivo de certa extensión con obras nada coñecidas de Colmeiro, e entón decidín, porque tiven a posibilidade de optar por facer unha exposición convencional del, ou tiña o material alí, o sea, podía escolmalo, de facer unha exposición distinta, distinta centrada en obras moi pouco coñecidas e en obras nas que se vía ese proceso. Entón, digamos que foi unha decisión que puiden, que o interesante para min é que o puiden ver, visualizar, non? E entón a reflexión partía dese xogo, non? De visualizar algo que vas delimitando a medida que o montas, neste caso, porque aí sí que foi un proceso positivo. Entón, a medida que ías montando, podías ir vendo ou cerciorándote de que ese tipo de ideas que manexabas en principio respondían a algo que podía ter que ver con un proceso real, non? Na evolución da obra deles. No caso de Colmeiro, tamén son obras fundamentalmente de antes da Guerra Civil, que a min particularmente me parece o período máis interesante da súa obra, aínda que ao mellor non sexa sempre o máis perfecto, non, formalmente. Pero sí que me interesaba por ese sentido que tiña que ver con ese. É dicir, no momento en que os artistas están no tempo, están no tempo, non? No seu tempo, tamén pasa na literatura, no momento en que o escritor responde, non, a unhas determinadas tensións que teñen que ver con ese momento histórico, non? E entón eso non sempre pasa, claro. É dicir, e no caso de a obra de Colmeiro, pero tamén na de Maside, paisajista. Maside, en cambio, por exemplo, hai unha evolución formal da paisaxe moi intensa no período do seu exilio interior, que viviu despois da Guerra Civil nos últimos anos da súa vida, non? Bueno, últimos bastantes, o sea, nos 20 anos que viviu posteriores ao inicio da Guerra Civil. Entón, aí manifesta unha evolución moi libre, xogando co cromatismo sobre todo, pero que tiña que ver con estes incentivos de ver a realidade do país de unha maneira esquemática, esencial, intentando captar o máis profundo, non? Pero ten moito que ver con esa procura de identidade, moitísimo. Sí, os verdadeiros artistas son sempre permeáveis ao tempo que lles toca vivir, e o tempo sempre acaba incrustándose en calquera das facetas que toquen, non? Ben, imos ao derradeiro capítulo en que falas das naturezas mortas, e en concreto pois os dous autores que salientas son Manuel Colmeiro e Carlos Maside. Contanos. Ben, tamén é unha intuición que ten que ver con un proxecto expositivo, aínda que non é o texto dese proxecto expositivo, é un texto non publicado, distinto. E é o seguinte: observando certa evolución da natureza morta como xénero, tamén é moi evidente, e enlazo coa reflexión do principio de como a modernidade é vista de outra maneira, a natureza morta xogou un papel decisivo na construción da modernidade. Calquera que pense no cubismo pode ver como realmente a maioría das obras cubistas son un prato, un vaso, é dicir, é formalista absolutamente, non? Pero hai un aspecto que se pode observar en certos artistas galegos, en concreto dos salientables de anteriores á Guerra Civil, pero tamén no momento inmediatamente posterior, pensaba en Colmeiro, pensaba en Maside e tamén en Torres, en Manuel Torres, por exemplo, en que utilizan a natureza morta nun sentido identitario. É dicir, os obxectos que aparecen aí, o que se observa, se un se fixa, é que parece como un plano detalle dunha das escenas costumistas, non? Obviamente eso non é casual. É dicir, un escolle o que quere escoller, evidentemente, como motivo para pintar. Pero, ademais, constatar que esa reflexión tampouco era allea ao que pasaba noutros contextos. E, concretamente, un dos argumentos que seguín, un fío conductor que seguín, foi Cézanne. Cézanne fala diso. É dicir, Cézanne di, non, eu collo os obxectos tradicionais de Saint-Provence, do sur, da miña terra. E o que recollo e que pinto son os obxectos que estimulan as miñas vivencias, non? E que eu recollo como elementos. Entón, de repente, algo que parece puramente formalista, como pode ser unha natureza morta, pois acaba caracterizando outras cousas, non? Entón, ese aspecto era moi evidente cando un pode ver naturezas mortas distintas, e cando ve que hai, e cando na pintura galega podes observar que as naturezas mortas anteriores son as típicas naturezas mortas burguesas, de interior decorativo burgués, e que de repente estes pintores pintan outro tipo de naturezas mortas. É dicir, se un colle unha natureza morta de Llorens, por exemplo, un pintor paisaxista moi recoñecido, non? No momento en os anos 10 e 20, ve ou de outros pintores, e de repente ve que estes pintores pintan outras cousas de outra maneira, obviamente eso dinos aspectos, o sea, sinala, resalta, subliña factores da realidade estética, pero tamén da realidade cultural e social na que eles se moven, non? E é un pouco o fío diso, é dicir, era a idea de que, é dicir, concluindo, non? Desde o retrato do principio que falábamos, non? Ata a natureza morta, sen que haxa con iso unha preeminencia nun sentido ou noutro, o que había era a idea de que se podía analizar a arte galega desde unha perspectiva un pouco distinta, que evite simplemente a repetición de que si que pintas unha vaca ou un boi, ou si pintas un motivo ou outro, ou a escena da rapariga fermosa co pano, que pode aparecer igual, pero pode aparecer de outra maneira. É dicir,. É dicir, que polo tanto non se pode entender igual desde esa perspectiva do que queres contar a mesma figura feminina, é dicir, non se pode entender igual esa figura feminina que pinta Sotomayor con esa figura feminina que pinta Carlos Maside, aínda que sexa unha moza co mesmo pano. É dicir, son dúas mozas totalmente distintas porque representan cosas distintas. Unha representa unha realidade vista desde arriba e distanciada desde unha perspectiva do señor que contempla a moza do pobo, e outra está desde interiorizada, desde a isto é o meu, eu son esa moza. É dicir, que é a perspectiva de Carlos Maside, ou de outros pintores, non? A de Sotomayor é eu contemplo os paisanos e ademais esta a rapaza ten uns ollos claros, loiros, e parece, e que guapiña está con ese pano todo limpo e precioso, non? Pero esa perspectiva é unha perspectiva distanciada fronte a destes pintores que obviamente dan un paso distinto porque teñen unha concepción distinta do país. E iso é moi importante, claro. É dicir, e iso é un proceso de evolución e elaboración na que esa quizáis a chega deste libro e que quería na que os xéneros teñen algo que decir desde unha perspectiva de lelos de outra maneira, non? Simplemente eso. Moi ben, pois pasamos aí, cedemos a palabra, cedémosvos a palabra. Sí, entón. No, estou totalmente de acordo contigo no que acabas de dicir do bodegón. O bodegón Cézanne, o bodegón de Cézanne, o bodegón de Picasso, pois toman o tema e trascenden o tema, fan pintura. E os bodegóns galegos pois fan, entre comillas, antropoloxía, non? O sea, queren facer un bodegón, queren que o bodegón sea da terra, que se parezca máis ao enxebrismo da terra moitas veces que para facer pintura. Agradezo que puxeses o autorretrato de Camilo Díaz Mariño, que é un das mellores autorretratos, retratos entre comillas, que temos aquí en Galicia. Un retrato para ser bo non ten precisamente que reflexar o parecido da persoa, pero se non reflexa o parecido da persoa tampouco é un bo retrato, non? Entonces ten que compaxinar o parecido con algo máis. E ese autorretrato de Camilo Díaz Baliño ten ese algo máis que trascende a mirada, o pescozo, mismo o ser delgado no lenzo tamén axuda. Camilo Díaz Baliño, igual que os retratos do seu fillo Díaz Pardo, son grandiosos, son dos grandes retratistas que temos aquí en Galicia, que por certo os pintores galegos non sobresaen precisamente por ser uns grandes retratistas, non? Felicidades por o libro e pola conferencia. Moitas gracias. Concordo co que dis, ademais do gran cadro que eu ademais puide polo nun proxecto expositivo sobre o retrato, non? E comprobar que realmente sí que é unha obra excepcional, non? Que ten unha calidade inmensa. Os retratos de Jesús Corredoira, que pasa aquí, que é un grandísimo retratista, ese retrato que ten dos Castromil, de todo eso, teño visto varios retratos de Corredoira, e efectivamente foi dos retratistas máis importantes da súa época, non? Despois os retratistas tamén moitas veces están vencellados moitas veces polo asunto monetario, non? Tamén, Diso falo tamén, sí. Efectivamente. Pero o exemplo que pose aquí de Jesús Corredoira pois é magnífico tamén como retratista. Sí, respecto do que diste eu fago alusión no texto do retrato precisamente ese aspecto, non? Sí. De que efectivamente hai un retrato mediatizado polo aspecto que ti comentas, coñeces moi ben como pintor, non? E esa experiencia profesional, non? Do que é o que mediatiza, non? A representación que é para alguén concreto e que eso pois evidentemente. Pero tamén, por exemplo, comentaba que non se pinta exactamente igual os amigos que un retrato, por exemplo, estes artistas que teñen un estilo moi persoal non pintan igual a un amigo intelectual, por exemplo, que a un retrato de encarga. É dicir, é distinto, e iso na posguerra onde había que sobrevivir é moi evidente. Por exemplo, penso en Laxeiro, Por exemplo, non? Pero se pode ver noutros pintores, non? Hai que saber que os pintores en unha época vivían única e exclusivamente do retrato, non? Sí. Ora, se o retrato funcionaba, viñan máis encargos, se non había máis encargos. Claro. E eso moitas veces pois perxudica o auténtico retrato. Mira, Carlos, hoxe, con motivo da morte de Forges, non? Sí. No telediario, falaban de que Forges fora un gran renovador, non? Como humorista. E a mí veume enseguida á cabeza nese momento tanto Maside como Castelao e tamén Bagaría, non? Sí, Bagaría, sí. Entón, eu creo que estamos falando de cousas distintas cando se fala de humoristas como Forges ou cando se fala de humoristas gráficos, digo polo dibuixo sobre todo, non? Porque a tensión que ves en Maside, por exemplo, ou a tensión que ves en Castelao ou en Bagaría, non a ves en Forges gráficamente, incluso nos textos. E creo que eso non ten nada que ver cunha evolución de que o dibuixo de hoxe, de Forges, por exemplo, outros como el, que fose unha evolución da época destes, non? Sino que é outra cousa distinta, outra forma de concibir o humor gráfico, mellor. Sí, eu creo que hai as dúas cousas, que se combinan as dúas cousas que dis ti. Esa maior ou menor tensión e o tema da forma de concibir o humor gráfico nos anos 20 e 30. Efectivamente, na caso de Maside, que por certo, eu encontrei algún, pero non fixen un barrido, por exemplo, no traballo meu de Maside debería de ser moito máis exhaustivo, pero para eso necesitaba seguramente irme a Madrid e meterme na hemeroteca, porque non conseguín máis que algúns que eran inéditos. Hai aquí algún reproducido, no, creo que reproducí nunha revista, na revista Grial, algún deles. Hai algún que estrictamente eran descoñecidos, eu encontrei tres ou catro das colaboración del Sol del, e eran espectaculares formalmente, pero dos anos 20 del, e non aparecían en ningún libro de Maside de esas. Había algún recordo que se vía, era unha banda deseñada, no que se vía un tema que parece de hoxe en día, é dicir, o ferrocarril a Galicia, no? O tema do ferrocarril a Galicia, no? Se vía ese individuo saltando, non? E, bueno, que era incomodísimo aquilo e tremendo ir Madrid, Vigo, Madrid, Santiago, Coruña, non? En tren, non? É dicir, pero eran unhas bandas deseñadas espectaculares as que facía Maside, por exemplo, na prensa en El Sol. Outra cousa moi curiosa é o aspecto lingüístico. É dicir, nas ilustracións gráficas que fan os artistas galegos en Madrid están en galego, habitualmente. Cando os personaxes son marcadamente galegos, non se traducen. O sea, escríbenos en galego. Castelao, por suposto, pero Maside tamén, eh? É dicir, cando son claramente cando queren representar galegos, están en galego e non se traducen. Na prensa de Madrid, eso, falo de xornais como El Sol, aparecen así nas viñetas desa época. Está pendente un traballo exhaustivo de ese período de Maside en concreto, e logo creo que tamén en certa medida Seoane aprendeu moito de Maside, no? Nese tipo de, na época que fai ese tipo de ilustración que son extremadamente potentes, as que fai para nos anos 30, na época do Bienio Negro. Eu teño agora, non o teño escrito, pero podo adiantalo, puiden acceder por fin a prácticamente todas as ilustracións de esas dúas publicacións compostelás que foron, supoño que, borradas e barridas para evitar problemas cando chegou a vitoria fascista, porque eran radicalmente esquerdistas, os contidos dos textos son inequívocos, non? Moi críticas, ademais os nomes, atácase a persoas concretas con nomes, apelidos, moi agresivo, ademais, o debate político, non? Con persoas moi influentes en Galicia e en Madrid. Pero as ilustracións que puiden por fin ver non están aínda neste libro, acabo de velas hai 10 días por primeira vez e teño pendente de estudalas, son extraordinarias, non esas. Esa que comentaba Román antes do Cristo é unha delas, pero eu coñecía 5, 6, 7, non recordo, desas, non? Pero hai bastantes máis. E por exemplo, moitas delas son caricaturas de políticos. Aparecen un dos máis caricaturizados, obviamente, é o presidente do Consello de Ministros da época, que é no Bienio Negro, como se chama? O da CEDA, vamos. Gil Robles. Gil Robles. Gil Robles aparece por todos lados como nazi, directamente, é dicir, nas de Maside e nas de Seoane. Parece como nazi, abrindo a porta ao fascismo, ou pon, moito, máis que Hitler ás veces, noutras pon fastio, non? Fastio, tal, e aparecen, por exemplo, Gil Robles abrindo a porta ao fascismo, por exemplo, non? Fastio. É dicir, ilustracións potentísimas e visualmente moi potentes que recordan algunhas, por exemplo, moito as de George Grosz e as alemás no momento, moi parecidas algunhas, non peores para nada, eh? É dicir, as de Seoane son, eu creo que mellores, eu creo que o do Cristo ese supera con moito o famoso Cristo da cámara de gas, perdón, da cámara de gas coa máscara antigás ese que tes aí ti, Xaime, na man. Eu creo que comparamos ese debuxo que por certo lle costou un xuizo enorme a Grosz en Alemaña, na República de Weimar, estivo condenado por ese debuxo. Ese, se o comparamos co que está no libro de Seoane, o outro, creo que, desde o punto de vista plástico, o de Seoane, co tema da esvástica, non? É perfecto, é dicir, supera con moito de George Grosz. Eu creo que é un debuxo extraordinario nese sentido. Eu, por exemplo, no seu momento compareino con outro, pero tamén creo que é mellor o traballo dos nosos, sinceramente, con outro núcleo que non creo que os coñecesen, que é o núcleo do que se chama Colonia Constructiva, un grupo comunista de artistas alemáns da época de Weimar, que eran usaban un esquematismo tipo constructivista ruso, pero figurativo. E hai un deles que se chama Gerd Arntz, que foi o único que sobreviviu ao nazismo dese grupo, que ten tamén xogos de esvásticas e pon debuxos de guerra e tal, non? Guerra moito antes da guerra, falo do ano 31, e pon guerra, non? E se ve todo o militarismo nazi, non? Por medio da esvástica, ese tipo de debuxos. Obviamente estaban na linguaxe de momento e aparecen moito tamén en Maside os debuxos del pueblo gallego, que esos son máis coñecidos, porque se poden consultar aquí en Vigo, este tipo de debuxos. Por exemplo, este de Mussolini, que é definición de fascismo. Di un superhombre y varios millones de infrahombres. Este é fantástico, con ese deseño nítido, claro, non? E o de ao lado é sencillo aparato mecánico pendular que dice sí, construído por Hitler para votar en plebiscito. Cando se reforzou o poder de Hitler, non? Que é un robot, el tema de do que tan de moda, non? Aquelo que é o tema de a época de Metrópoli e todo eso, non? Ese robot que debuxa Maside, por cierto, estes son del pueblo gallego, son de aquí de Vigo. Eso no País ahora non se pode. Son del pueblo gallego de Vigo, dos anos 30. Pero destas hai moitas, e titúlaos ademais Viñeta Aria. Viñeta Aria Maside, non? Pero os de Seoane aínda son máis radicais nese sentido. Está, porque como ese que comentábamos da Cruz de Gamada co Cristo, non? Que é dicir, como se están transformando os católicos, di directamente. En que están chegando os católicos? É dicir, os católicos están transformándose en nazis, sí, directamente, é dicir, di eso hoxe. Entón, claro, estamos nunha linguaxe, pero non é un simple panfleto, porque esa que comentas ti, esa cualidade que non sempre se encontra agora, non? Que ten ese debuxo e que eu creo que simplemente o comparar coa grande ilustración, por exemplo, xermana nese momento, dis que non ten nada que envexar, é dicir, en absoluto. É dicir, o que estaba facendo nese momento. Que ocorre? Que obviamente pois non é valorado suficientemente. Eu non quero resaltar iso porque a maioría coñecedesme abondo e temos falado moitas veces desa cuestión, non? Pero é que non é nada coñecido fora de Galicia, é dicir, toda esta cuestión. É dicir, non só non coñecido, sino non valorado. A anécdota que eu teño comentado algunha vez de que eu nunha exposición en Madrid hai 3 anos encontrei que unha revista deseñada por Cándido Fernández Mazas aparecía atribuída a Dalí. Eso é real, isto vino eu, Caixa Forum, podo dicilo, podo dicir a exposición que era unha exposición moi interesante sobre arte de entreguerras, que non aparece ningún galego, e aparecía atribuída a Dalí. Por que aparecía atribuída a Dalí? Porque o exemplar desta revista era de Dalí, porque asinou Dalí, como si ti asinas este libro. É dicir, ah, bueno, pues, Non son Carlos Maside, non, eso é a asignatura do propietario da revista, non? Que nese caso era Salvador Dalí, pero agora era dun pintor moi interesante galego, Cándido Fernández Mazas, do movimento renovador tamén, que tamén está aquí na parte do retrato, e que ese é un exemplo. Ou, por exemplo, nunha exposición sobre na Reina Sofía, no contexto da arte da Guerra Civil, os debuxos de Souto non aparecen citados, aparece aberta unha páxina con debuxos de Souto e non se sabe de quen son. Os de Arturo Souto, cando é coñecido que no bando republicano quizáis unha parte moi importante dos álbums de guerra máis notables son galegos, son os de Castelao, son e o de Souto, e o de Luis Seoane no exilio, non? Trece estampas de la traición, que é un álbum de guerra, realmente, está feito en plena guerra, ademais, exiliado, para o bando a servizo da causa republicana, e mesmo outros que permaneceron na sombra, non? Podíamos citar outro tipo de usos, os de Colmeiro, etc. Pero en todo caso que unha parte sustancial da arte ao servizo da causa democrática republicana a que teñen os artistas galegos e obviamente non está visibilizado nese sentido, non? É dicir, de maneira suficiente, creo eu. Ou, xa digo, estas anécdotas son reais, ou por exemplo, eu vin o ano pasado unha exposición sobre arte dos 40 en España, non? Nas que os debuxos de Colmeiro estaban mal datados 10 anos. O sea, 10 anos de diferencia, non eran... Aparecían como obras dos 40, obras que eran dos 20. É dicir, eran uns bosquexos de uns murais que non fixo para o Concello de Santiago, que eran dos anos 29 ou 30, e aparecían na arte dos anos 40 en España, é dicir, cando el estaba exiliado en Bos Aires, non? É dicir, ou nesa mesma exposición Urbano Lugrís aparecía na sección de arte fascista. Coa noso cuarto do vello mariñeiro. Por certo. E logo no catálogo non había nin referencia, o sea, non aparecía nin citado. Estaba o cuarto do vello mariñeiro de Vigo, non? E outra obra do Berbés que aparece citado Martín Códax, por certo. E esas dúas obras, e aparecían como arte fascista, o sea, unha obra que cita Martín Códax nos anos 40 como arte fascista, é dicir, é un disparate. O sea, si citas a Martín Códax non pode ser fascista. É dicir, nos anos 40. É imposible, é dicir, é imposible, non? É excluinte, non, é neotrovadorismo, efectivamente, por citar a referencia, é unha cita neotrovadoresca, pictórica, porque hai relación, é neotrovadoresca, pero non é fascista para nada, claro. Outra cousa é que asocian, claro, é a estética novecento italiana, esa influencia do realismo máxico e sitúana aí Ben, é dicir, é ignorancia nese caso absoluta, non? Ou falta de interese por preocuparse mínimamente por lo que estás expondo, claro. Pero bueno, é así. E tamén, claro, pola pintura italiana. Sí, é pola pintura italiana. Pero bueno, pero é unha, claro, é unha pintura é esa, pero é unha falta de reflexión, obviamente, sobre ese contexto. É dicir, Urbano Lugrís non é Julián Minguillón, entendamos, non? Urbano Lugrís non é Julián Minguillón, para situar un contexto que tamén hai que decilo, porque ás veces por aí agora aparecen biografías sobre Julián Minguillón que se exclúe esas cosas, tamén se engana de outra maneira. É dicir, se ti me presentas a Julián Minguillón como a Dalí da progresismo, pois estás mentíndome. É dicir, a mí me parece unha pintora moi interesante, pero non a podes presentar como un modelo de muller progresista, porque non o é. É dicir, como están aparecendo agora en libros, non? Non. Cóntame, ollo, non, cóntame o que hai, e non lle metas aos nenos o tema de que Julia Minguillón é o modelo de pintora feminista, porque non ten nada que ver. É dicir, non ten nada que ver. Ver o retrato nazi, porque é idéntico aos nazis, de familia dela, de que está no Museo de Lugo, que eu cito por aí, que ademais o expuxen, leveino, porque me parece un cadro fantástico, pero nazi. Dela, con camisa azul do marido e todos alí sentados alrededor do lar. Entón, eso é outra cousa. Ademais, podes ver cadros nazis idénticos, porque esa é a estética en que está. Entón, eso tamén hai que dicilo, e non pasa nada por dicilo. Está moi ben dicilo, e sigo dicindo, é unha pintora moi interesante. Pero Hai que entender e lela no contexto. Por eso o de lecturas que poño ten esa intención, que a pintura tamén se lee. É dicir, ou pode lerse, non? En ese sentido reflexivo, non? Pero vamos, que nos dá aínda para bastante a nosa pintura. Dime. Sí, no, enlazando un pouco con iso, tamén creo que efectivamente Xulián Miguellón é unha pintora moi interesante que está moi ben que se dé a coñecer. Para mí non é unha brava, unha muller brava. Non, non. E menos o que eu entendo da nosa historia. Non, non. No sentido que eu entendo. Seguindo un pouco o que dicías, a mí tamén me sorprendeu a escolla desta muller. Non o lin, pero digo eso de brava non, o dicir, brava no sentido que usan agora non. Por iso no digo, porque non é unha crítica a que se divulgue, é dicir, a obra dela, que me parece perfecto. Eu son o primeiro que a divulgo tamén, é dicir, porque a expuxen en varias ocasións, é dicir, en proxectos expositivos. Me parece que está. E centrando un pouco, o sea, continuando un pouco con iso, sí que os que avalamos un pouco máis para a literatura, sabendo que ti tamén tes esa parte tes, escrito e estudado, pois sobre todo pois, moitas cousas relativas ás vanguardas, non? Tamén aquí na Galiza. Esa historia tamén que en literatura cóntase a medias un pouco dese freo un pouco que de algunha maneira a Asociación Nós ou Risco ou eses malentendidos que hubo un pouco entre as vanguardas, esa xente que estaba creando pois a nosa tradición e que de algunha maneira esa tensión que é moi interesante porque noutros lugares non aconteceu, porque aquí, claro, tiñamos 60 anos de tradición moderna ou contemporánea e non había esa tensión noutros lugares, non? Creo que é algo moi interesante que seguramente daría para escrever moitísimo sobre. Sí, eso é certo, sí. Sobre iso, non? Sí. Anímote a... No, non, a ver, é certo que sí existe a ver, hai unha certa distancia xeracional que les marcan, pero que tamén se pode observar na literatura. Román e outras persoas aquí presentes coñéceno mellor que a min. É dicir, a distancia, por exemplo, de Rafael Dieste coa xeración Nós, ou, é dicir, ata editorial, non publican nos mesmos ámbitos, ou outro tipo de cosas que son xeracionais, sí. Por exemplo, Rafael Dieste, que ademais foi o grande teórico do grupo de renovadores da pintura, porque é a persoa que avala, digamos, con un discurso elaborado, moi interesante, por certo, un discurso elaborado ao momento renovador galego, é dicir, para nós deu fe, fiel ata os últimos días da súa vida, dando conferencias falando sempre do momento renovador e falando dos seus, que eles eran, entre eles, era a xeración, Seoane tamén o decía, non? Da República, dos republicanos. É dicir, os que eran esa xeración que se estaba marcada por ese feito de fidelidades e de experiencias compartidas. E efectivamente non é exactamente a mesma xeración nós. O que non quere decir que o enfrontamento fose un enfrontamento radical, pero era realmente había unha distancia, obviamente, non? Que está moi estudada no ámbito literario, moi coñecida, e que tamén se pode observar no ámbito plástico. O que ocorre que, obviamente, habería que ir quizáis ao grande artista, os grandes artistas que representarían a sintonía nos serían Camilo Díaz por un lado e por outro a Sorei. É dicir, que estarían máis na estética, non? E, bueno, había algún outro seguidores deles, Uxío Souto, por exemplo, non? Un escultor moi interesante, exiliado, por certo, tamén. Ben, é dicir, esa estaría aí, existe, podríase marcar ese proceso, non? Tamén claramente. Por certo, a Sorei, que me parece un artista interesantísimo, interesantísimo. E moi moderno, e digo así de claro, moi moderno, bastante máis moderno que casi toda a escultura española do contexto da época, a anos luz, a anos luz. Aí hai un detalle significativo: as obras propiedade do Estado están depositadas en Lugo, non están no Reina Sofía, onde están cousas de cuarta división na escultura española da época, e o que era renovador de verdade nesa estética figurativa realista era Sorei, non era Julio Antonio nin todos estes, non? A anos luz, a anos luz. E eso a proba é cando eso ve xente con outros ollos. Eu fixen iso nalgún contexto universitario distinto de aquí con estranxeiros e alucinaban con a Sorei, alucinaban. Dicían, isto de onde sae? Alucinaban. Agora vas a Madrid e o Reina Sofía non quere a obra, tena depositada no Museo de Lugo. Non a colocan na historia da arte española. Obviamente somos pouco españoles, non mucho españoles. Para eles, eh? Digo, é dicir, non é unha valoración puramente política, eh? Non quero, falo, somos pouco españoles artísticamente. Cadeira, se queres non respondes, eh? Xa que estamos co tema estes días, coa censura a Santiago Sierra, coa esta obra sobre os presos políticos, no que falando nisto hai un preso político galego que é Carlos Calvo, non? Que entrou con 23 anos na cadea e leva xa penso que 6 anos, sí, no, sí. Se sae que ve. Ben, non sei se agora que foi mercada por un dos socios de Mediapro, A de Santiago Sierra falas, non? Exactamente. Non, e está ofrecendo un pouco os museos do Estado, pois igual que algún museo galego, se pensas que algún vai animar, imagino que a Cidade da Cultura non, mais igual. Bueno, Santiago Sierra expuxo en Vigo, no Marco. Santiago Sierra, non creo que todo o mundo o soubese. No, Santiago Sierra expuxo no Marco, é dicir, na sala grande, no espazo grande de abaixo, expuxo Santiago Sierra. Eu lembro que escribín un artigo sobre a obra de Santiago Sierra que estivo en Vigo. Ben, a miña opinión, vou simplemente sobre o que pasou. Simplemente é unha opinión desde unha perspectiva dos procesos estéticos e o que pasa. É moi curioso. Ben, a miña lectura cando vin eso foi a seguinte. O proxecto expositivo referenciado de Arco habitualmente era un estado, non? Convidado. Ata este ano. Este ano creouse un tema. Entón, convidouse a unha grande pensadora, comisaria internacional, que é Chus Martínez, que por certo é galega, que traballa en Suiza, que é unha extraordinaria teórica desde o meu punto de vista. Eu valoro moitísimo o traballo dela e sigo o seu traballo, paréceme extraordinario. Pero o discurso que elaborou é un discurso que eu non coñezo con detalle, polo tanto, simplemente permítaseme que bueno, simplemente unha reflexión un pouco así ao fío da actualidade, non unha reflexión sobre o traballo dela, porque non o puiden ver aínda. Ela fai un traballo sobre o futuro, non sobre un país. O sea, o país é sustituído, o territorial é sustituído por un concepto máis abstracto, non? Que podemos levar, non sei o punto de reflexión dela, que o verei, espero velo, pode ser filosófico, pode ser esteticista ou pode ser sobre os ámbitos da mobilidade dos espacial e vital, non sei. Supoño que será moi interesante o traballo dela. Pero a miña impresión cando vin o tema da censura da obra de Santiago Sierra é a seguinte: ben, é como decir, ti non colocas o territorio e de repente o territorio aparéceche como unha bomba, que é Cataluña. O sea, de repente, o sea, ti exclúes a nación, non a colocas no discurso porque é algo pasado de moda. Digo, non quero decir que eso sexa a intención dela, para nada. Digo, a miña impresión, isto é da miña colleita. E de repente é como unha bomba que te estopa nas mans. E estopa nas mans e aparece, plaf, aí. E de repente o territorial non é xa o protagonista de México en Arco, Venezuela en Arco ou Alemaña en Arco, non é bum, é os presos en Arco, non? E o territorio dos presos. É dicir, que ás veces a arte acontece fora da arte. E entón, a mí me parece, esa é a miña reflexión. A arte pode acontecer fora da arte, non? Non é da miña colleita a idea, eh? Pero bueno, é prestada. Adquiro, pero sí a reflexión que me deu ese momento, non? É dicir, cando observei eso, e ademais o primeiro que fixen foi ir ao Twitter para ver que decía a comisaria, non? Que non decía nada. Mira, unha pregunta, esta comisaria é a mesma que estaba en Frankfurt antes de marchar a Suiza? Sí. Bueno, pois entón esta pobre chica está perseguida polos cataláns. Dígovolo eu, porque cando estaba en Frankfurt foi cando foi a feira do libro dedicada a Cataluña. E tampouco lle gustou nada, eh? Teño que dicir que non lle gustou nada. Non, a ver, é que hai dúas Chus Martínez, hai dúas comisarias de exposición que se chaman Chus Martínez. Unha que traballa en Santiago de Compostela. Era galega, era galega. Son as dúas galegas. Unha que traballa en Santiago de Compostela. Que comisariou algunha exposición aquí en Vigo hai pouco, un proxecto expositivo no Marco, que eu a coñezo personalmente, e esta comisaria que ten un grande prestixio internacional, é a dos 10 grandes nomes do comisariado internacional, Chus Martínez, que naceu en Ponteceso, ten 40 e pico de anos, e que podedes ver en internet, e que é a protagonista do libro de Vila-Matas de Kassel. E a protagonista sae no libro porque ela foi comisaria axudante na documenta de Kassel, non é calquera, é dicir, ten un nivelón, entendido? E eu constato o nivelón porque vin o seu traballo e oín algunhas das súas conferencias e lin algúns dos seus textos e ten un nivelón, é dicir, non teño nada que dicir nada. A miña é unha reflexión puramente persoal sobre o feito, o impacto que me produciu a min ese feito. Non teño non é unha crítica para nada ao traballo dela porque seguro que bo, seguro que é interesante, desde o meu punto de vista, estou seguro de que é interesante porque é unha muller extremadamente intelixente. Podedes ver algunha das conferencias delas en internet, ten unhas reflexións sobre o local e o global moi interesante, é dicir, non podes non coincidir ao 100%, pero é lóxico, é normal, pero é moi interesante o traballo dela, que os recomendo ver, se alguén quere ver algún traballo, de poder ver algunha conferencia en internet, e ten reflexións moi interesantes e que ademais o fai tamén como galega, é dicir, porque aparecen reflexións desde a súa experiencia vital, no? Que teñen que ver co territorial. Agora non descoñezo eso, Marga, que dis. No, si non sei se é a mesma persoa. Si é a mesma, descoñezo eso. Ela traballou, mira, foi directora de un museo en Nova York, estivo en Alemania e agora é directora dun proxecto moi importante en Suiza. Foi comisaria convidada ou axudante na documenta de Kassel, a última documenta de Kassel, e agora encargáronlle este proxecto para o Marco. Pero digo que me chamou a atención o feito de que por primeira vez non aparece un Estado para o barco, non para o para o barco, sí, para o barco, perdón. Gracias, Ramón. Pero para arco e que aparecese de repente o país aí, buf, como unha bomba, non, en riba. É dicir, como si a realidade te sí. Bueno, pues é como unha lousa que plaf, se coloca aí en riba túa, non? E de repente pois todo o demais queda borrado, non? De feito, De todas formas, esa obra se consulta con o Roz, co director de Arco, ou co mismo coa comisaria, pois desde logo non houbesen sacado. E a galerista, seguro. Se a galerista di non se saca, non se saca. Non se saca, non. Pero a galerista viu sí. un grandísimo negocio que lle suprimisen unha obra da Obviamente, sí. Xa vendeu por 95 millóns de pesetas. Sí, pero e o futuro claro. que ten a galerista e o artista, o sea, que eso sí, no, a galerista, Antón. A galerista, si non a quere sacar, non se saca. Sí, Antón, eso é certo, eso é certo, pero o certo é que hoxe na principal páxina de arte internacional en inglés, a noticia destacada era a censura en arte. Desgraciadamente. Desgraciadamente, bueno, pódense valorar as valoracións que se quieran, pero eu recibo diariamente e nas páxinas de as grandes páxinas moi importantes e divulgadas en millóns de usuarios de ese tipo de páxinas, o primeiro que destacaba en Estados Unidos, que normalmente destacan a venda de un Rothko, o non sei que, a colección de un de Hollywood, non? Digo eso porque normalmente o que destacan ese tipo de cosas, o a obra de algún dos artistas anglosaxóns estes que venden a sumas enormes, non? Pois hoxe o que destacaba era censura en arco. Esa é a realidade. Claro, sen entrar en valoracións ni da obra de Santiago Sierra, ni no tema que dis, que é moi evidente e tes toda a razón, porque se vendeu inmediatamente moi ben por 90 e pico mil euros, non? Subiu a cotización e ten exposicións para claro. Sí, sí. E o que non considero que sexa moi oportuno no mundo da arte é mirar para outro lado, no caso destas cousas. Que me dá a impresión de que pasou. Que un pouco pasou o mesmo que cos Goya, non? Mirar para outro lado. Mirar para outro lado foi moi evidente nalgúns sectores moi modernos hoxe. Sí. Onte e hoxe foi moi evidente. Me seguen. E moi de mirar para outro lado, e non falo obviamente de ninguén en concreto, pero sí que se pode observar seguindo. O que pasa, e obviamente pois noutros países pois, a recepción deste tipo de feitos é distinta, lóxicamente, porque a percibes desde a realidade na que vives. E bueno, e esa é un pouco o fío de que comentabas, non? A miña reflexión, digamos, desde a perspectiva un pouco da estética, non? O malo que Santiago Serra non leva hasta o final a súa postura, porque acaba defendendo a Helga Alvear cando foi unha colaboracionista, claramente. Claro. Non, o que dixo ela era moi claro. Cando eu que quedei un pouco sorprendido cando oín o comentario dela, non? Dicir, me parece un comentario extraño, non? Pero claro, a ver, Santiago Sierra ás veces é acusado de impostura en moitos aspectos, non? É dicir, eu non vou aquí valorar a obra del, non? En todos os sentidos, pero o feito é importante, sí, é relevante e é en todo caso unha acción significativa no contexto no que estamos e logo estúpida, absolutamente, por parte de quen o fixo, unha estupidez. Aparte de entrar noutras valoracións de carácter político, desde o punto de vista dos que tomaron esta decisión, é unha estupidez. Total. Absoluta. Os palanganeros moitas veces son máis papistas que o Efectivamente, ese é unha estupidez, exactamente, ese é o motivo que diste. Sí. Bueno, pues. Moi ben..